Bo día. Imos a realizar o sorteo de Primeira División Mini Feminina. Son 3 grupos de 6 equipos. O grupo A1, que polo que imos empezar, estaría composto por Montrobe, Culleredo, Allariz Verde, Seix do Nadal, Deleite Ledicia e Básquet Coruña U12. En este caso, as solicitudes que hai serían o Montrobe comezando fora, Básquet Coruña número 1, Allariz Verde que quería comezar xogando na casa, e Deleite Ledicia que pide o número 6, co cual, como non temos coincidencias, vamos a aproveitar para asignar os números. Básquet Coruña sería o número 1, Montrobe sería o seguinte número para comenzar fora, que sería o 2, Allariz quería comezar xogando fora, o primer número que comeza xogando fora é o número 4, e Básquet Coruña U12 que quere comezar xogando co número 1 que está asignado, perdón, e Deleite Ledicia co número 6, que xo asignamos tamén, o cual quedarían Traumacor Culleredo e Jaicó Seix do Nadal. Deste xeito sería o número 3 para Jaicó Seix do Nadal e o número 5 Traumacor Culleredo. Isto con respecto ao grupo A1. No grupo A2 están Costa Ártabra, Maristas Coruña, Milongas Galoteo, Arxil, Academia Celta e Salesianos Vigo. Neste caso, as solicitudes que hai neste grupo son de Maristas Coruña comezando fora, Milongas Galoteo quere comezar na casa e Arxil quere comezar na casa tamén. Co cual, o primer número para xogar fora sería o número 1, que asignamos a Maristas Coruña. Milongas Galoteo quere comezar xogando na casa, que é o número 4, por exemplo. E Arxil solicita o mismo, que sería o 5, e os outros irían a sorteo. Costa Ártabra, Academia Celta Sabino del Bene e Salesianos Vigo A. O número 2, Salesianos Vigo A. O número 3, Costa Ártabra. E o número 6, que sería o único que queda por asignar, Academia Celta Sabino del Bene. Pasamos ahora a sortear o grupo B1, que estaría composto por Porriño, Celta, Perusiñas Cidade de Lugo, Baxi Ferrol, Cap Social e Peleteiro. Neste caso, a única solicitude que hai é Perusiñas Cidade de Lugo, que quere comezar xogando fora, que serían os números do 1 ao 3, co cual asignamos xa o número 1 e o resto irían a sorteo. PBBA, Celta Celeste Sabino del Bene, Baxi Ferrol, Cap Social Dan Xuntos e Peleteiro. Co número 2, Cap Social Dan Xuntos. Número 3,
PBBA. Número 4, Celta Celeste Sabino del Bene. Número 5, Baxi Ferrol. E número 6, Peleteiro.